Os biólogos confirmaron os peores presaxios da agrupación de mariscadores a pé de carril. A mortalidade de prácticamente toda a ameixa na zona dos Lombos do Ulla en Bamio. Os traballadores o consideran un desastre biolóxico. A situación, podes ver aí atrás que está o birbiricho prácticamente o 100% morto. A japónica, eu calculo que un 80 ou 90% morta. Entón, hoxe viñamos máis que nada a mirar, pero luns, martes e miércoles dedicaremos a mostrar en serio, pero as previsións máis ou menos son esas, porque xa vedes o que hai aí atrás. Os biólogos sinalan que a mortalidade foi provocada pola gran cantidade de auga doce na zona. A conclusión dos biólogos é que a agua dulce matou, tanto o exceso de agua dulce matou o marisco. Aquí no lombo afectou moito a japónica e o birbicho porque hai máis agua dulce, está máis tempo aquí a agua dulce, e na playa afectou a babosa porque é máis sensible, e a japónica aguantou un poquinho máis o birbiricho. Segundo os mariscadores, a cifra da ameixa morta podría superar os 50.000 kilos de produto perdido. Na campaña do 2019 sacáronse máis de 50.000 kilos de birbiricho. Este ano non sei se chegaríamos a eso, pero por aí andaríamos tamén, pois máis ou menos eso sería o que se perdeu aquí. Nas probas realizadas hoxe, a salinidade era prácticamente cero. Os biólogos afirmaron que con esa cantidade de sal tan baixa é probable que morra o resto do marisco supervivinte. Ahora mismo me dieron os biólogos a salinidade está cero. Ahora mismo non hai un gramo de sal aí na auga. Un desastre ecolóxico total. Ahora mismo esa agua é como que ven a do río, como que sale do grifo, a mesma. Dende a agrupación reclaman a Consellería que visite o Banco Marisqueiro e que o declare zona catastrófica. A nosa intención sería esa, declarar isto zona catastrófica e intentar acollernos algunha axuda, porque isto non é insostenible. Outro ano máis, sin poder ter ni para pagar o seguro, a ver como vamos facer. Os biólogos volverán a vindeira semana para confirmar a cantidade de ameixa falecida. Dende a agrupación xa se puxeron en contacto con outras confrarías que se atopan nunha situación similar como Rianxo ou Arcade para facer máis forza e que declaren os seus bancos marisqueiros como zonas catastróficas.